Eu quero comenzar este pleno e antes de comenzar coa orde do día, recordando a todas as persoas falecidas polo COVID-19, nunca poderemos olvidar esta dor que compartimos todas e todos. Tamén quero facerlle un recoñecemento a todas as persoas que están garantindo servicios esenciais na sociedade, moi particularmente as sanitarias e os sanitarios. Hoxe, si xa o éramos, somos máis conscientes que nunca da necesidade dunha sanidade pública forte, con recursos, e facerlle un recoñecemento a todo ese traballo que realizan. Recordar tamén as persoas que hoxe están padecendo o COVID, todas e todos desexamos que se recuperen pronto e que todo vaya ben. Un recoñecemento a todas as persoas dos sectores productivos que garanten que se podan manter os servicios e os dereitos esenciais. Quero facerlle un recoñecemento, polo tanto, a xente do sector primario, a xente da industria que está a traballar, a xente que traballa no ámbito da alimentación. Quero facerlle un recoñecemento tamén aos corpos e forzas de seguridade, así como a policía autonómica e as policías locais que están traballando arreo para xunto os gobernos garantir a seguridade das persoas. Quero facerlle un recoñecemento ás e os transportistas, en definitiva, a toda a xente que permite que poidamos garantir que a sociedade continúa. Quero facerlle un recoñecemento á cidadanía, de forma aplastante están cumprindo co confinamento, demostrando que somos un país do que sentirse orgullosas e orgullosos. Quero facerlle un recoñecemento moi sentido. Creo que se dice pouco e tamén precisan dun forte aplauso os gobernos locais, a todos os gobernos locais, particularmente os da nosa provincia, que son os que están garantindo que poidamos atender a todas as consecuencias que se derivan desta pandemia global. Un traballo arreo, con carencia de recursos, pero poñendo toda a vontade para respostar a todas as necesidades. Eu creo que nos temos que sentir como corporación provincial moi orgullosas e orgullosos de todas e cada un dos gobernos dos 61 concellos da provincia de Pontevedra e tamén das oposicións neses concellos que tamén están amosando a altura de miras. Quero facerlle un recoñecemento tamén á oposición na corporación provincial, ao Grupo Popular, que tamén tivo altura de miras nesta pandemia global e que nós, como goberno provincial, queremos agradecer públicamente. Eu xa o teño feito en todas as miñas declaracións públicas, pero quero que quede constancia en acta de que o Grupo Popular, a oposición nesta corporación provincial, pois estivo ao lado do goberno, aportando tamén ideas e avaliando as decisións que tivemos que tomar, incluso formando parte da comisión de seguimento, e quero facer un recoñecemento. E quero facer un recoñecemento, por último, moi sentido, emocionada, de verdad que me emociono, as funcionarias e os funcionarios da Deputación de Pontevedra. Están a facer un traballo que era inimaginable, mayoritariamente de forma telemática. Fomos capaces de implementar 180 medidas nestes 40 días de alarma, de estado de alarma. Fomos capaces de reducir todos os plazos, de facer posible que chegaran recursos os concellos en tempo inimaginable, superando, pero con moito, os prazos habituais das administracións. A min emocioname
o traballo que teñen desenvolvido. Nunca terei horas suficientes, nin días, nin tempo, agora que sou presidenta, pero cando deixe de selo, de darlles as gracias. Moitas, moitas, moitas gracias. E máis, para que sexamos conscientes do inmenso traballo que desenvolveron as funcionarias e os funcionarios, hoxe imos facer chegar a toda a corporación provincial, a todas as deputadas e os deputados, un informe con todas esas medidas que foron tomadas e o protagonismo de que fora posible leválas a cabo son das funcionarias e dos funcionarios, das técnicas e dos técnicos. Tamén hoxe imos enviarlle a todo o persoal da Deputación unha carta de agradecemento firmada polo vicepresidente e máis por min mesma como presidenta, porque realmente creo que merecen un grande recoñecemento. Son tempos moi difíciles, son tempos moi complicados. Estamos tendo que facer frente a cuestións que eran inimaginables. Cometemos acertos e cometemos erros, porque é algo novo e temos que ir dando respostas a situacións descoñecidas. Pero realmente eu creo tamén que nos temos que sentir moi orgullosas e moi orgullosos de como funcionan as administracións públicas. Así que eu, en particular, como responsable xunto a César Mosquera, pois queremos facer este recoñecemento que estamos seguras que todas e todos vos sumades tamén nos tedes feito chegar ese recoñecemento tamén por parte de todas as deputadas e deputados. Antes de facer un minuto de silencio, en honor a toda esa xente que nos ten deixado en situacións tan dramáticas, eu quero darlle a palabra aos voceiros dos grupos políticos da Deputación de Pontevedra, porque estou segura que ao conxunto da cidadanía da nosa provincia gustará escoitar a todos os grupos políticos dirixir unhas palabras. Así que, de menor a maior, como facemos sempre, vou a darlle a palabra a César Mosquera en representación do BNG, a Jorge Cubela en representación do Grupo do Partido Popular e logo a Carlos Fon en representación do Grupo Socialista para que poidades dirixir as palabras á sociedade que consideredes oportunas. Inmediatamente despois faremos ese minuto de silencio e logo xa comenzaremos coa orden do día deste pleno telemático. De novo, moitísimas gracias ás 27 persoas, homes e mulleres que conforman esta corporación provincial, tamén a intervención, a secretaría, o secretario que tamén está presente telemáticamente, o que ata o día de hoxe foi accidental. Moitas gracias polo gran traballo realizado e a novas tecnoloxías. Eu non sei como faceros un recoñecemento, algo se nos ocurrirá, pero aquí todos os días, traballando para que todo funcione. A verdade é que temos un equipazo, tamén tecnolóxicamente. E xa lle paso a palabra a César Mosquera. Hola, moi bo día a todos e a todas. Damos un pleno anómalo, ¿no? Anómalo como corresponde o consecuencia da situación a que estamos. Eu, por a nosa parte, adherirnos, suscribir, reforzar, compartir, o que acaba de decir a presidenta, por lo tanto, non vamos a repetir pois o agradecemento, o recoñecemento á sociedade, a administración, as administracións e demais, porque sería redundante e xa está dito, eso nos adherimos. Pero eu quería facer unha reflexión sobre a situación na que estamos e sobre como afrontala. Estamos en situación, por sorpresa,
hai un ano, ninguén podía pensar en isto. Estamos en unha situación que podíamos catalogar de catástrofe, unha catástrofe sanitaria, social e económica, na que é fundamental pois exercer un principio que sería a solidaridade. Decía outro día un médico que solidaridade é compartir o que se ten, non é dar o que se sobra, o que sobra. Estamos vendo todos os días certas mostras moi parciales, moi minoritarias, pero sí, pero reales, existentes, de unha insolidaridade forte. Os que se salvan confinamento sin ver por qué. Hoxe mesmo aparece na prensa que os futbolistas poñen como condición que teñen todos que facer a prova antes de poñerse a adestrar. Vale. E se non hai provas para todos, eles son os privilexiados porque teñen datos. Bueno, creo que o Ministerio de Sanidade yo vai acordar. Creo que non é, se todos estamos a pedir, todos queremos, todos queremos garantías, pero hai o que hai. É que, por lo tanto, repartamos o que hai según as necesidades ou as prioridades. A todos nos gustaría pues, ter mascarillas, guantes, a todos nos gustaría que non houbera COVID, claro, para empezar, e demais. Pero, nesta situación, o que ten que ter a sociedade, creo que o mellor que pode transmitirse a sociedade é clareza, é determinación, é prudencia. Entón, que sepa ben que se pode facer. Se non hai material, pois habrá que priorizar e repartir a quen corresponda, a quen máis o necesite. Non? Si alguén ten a competencia e non ten sentido estar non, creando expectativas de que outros poden resolver o que non pode resolver o que ten a competencia, porque ao final caeríamos nunha situación deste tipo de casa na que gobernan moitos, son pues, o caos. Más en una situación de este tipo que, repito, necesita prudencia, clareza por parte de quien los responsables es pues, mucha paciencia, mucho sufrimiento por parte de la sociedad, de los sectores económicos. No creo que ninguém esté intentando hacerlo mal por, o non cubrir determinadas necesidades porque non queira, sino realmente, pois seguramente non poida, ou hai quen ten que fixar as prioridades e, polo tanto, reventar as prioridades, cambiálas a base de actuacións parciais, pois non é. O único que fai é colaborar ao caos e romper a solidaridade, que creo que é o fundamental en esta situación. En canto ao funcionamento da Deputación, teño que sumarme e dicir expresamente con a nosa parte un reconhecimento o Partido Popular, o seu portavoz, o señor Cubela. Creo que entenderon perfectamente cal era a situación, entenderon que había que arrimar o ombro, que se o goberno toma unhas decisións é porque as pensou, porque cree que son as mellores, é porque corresponden ás competencias e ás necesidades que podemos cubrir. No sentido, chapó, señor Cubela, quero deixalo expresamente feito. Ben, remato esta intervención dicindo que, dado o pleno anómalo, o tipo de asuntos que ven, nos prácticamente non vamos a intervir en todo o pleno, vamos a sumar, vamos a votar a todo favor. Creo que o importante é transmitirle a todos os que están ao pé do canón intentando axudar a resolver os problemas do seu noso apoio, a nosa colaboración na medida en que nos corresponde, poida, e xa digo, insisto, e non rompa esa unidade de acción, esas prioridades fixadas por parte das autoridades da Xunta ou do Estado, que son as que teñen a competencia para fixalas, e nada máis. En fin, agardo que, moi pronto, polo ben de todos, un noso en particular, poidamos celebrar un pleno pues, cara a cara, non? En outras condicións, que creo que sería un bo síntoma de que isto mellorou. Non? Non sabemos cando hai poder ser, porque non depende de nós, depende de ningún goberno, depende da situación, non? Que como vaya evoluindo, como vaya virando, non? Esta pandemia que estamos
que estamos a sufrir, bueno, seguiremos tomando as decisións a cargo da colaboración tamén do grupo da UPP, en función do que vai haber. Nestes momentos non sabemos, por non saber, non sabemos se esta administración a final de ano vai estar nunha situación económica calamitosa ou vai estar nunha situación económica igual incluso mellor que agora. Non sabemos se nos van a restar fondos dos anticipos do que está mandando a aportación do Estado ou igual vai haber un plan extraordinario que non van máis cartos. Non sabemos canto vai durar o COVID, que consecuencias económicas vai ter, malas, moi malas seguramente, etc. En isto hai que ir tomando decisións pois cos datos e cas previsións que mellor tal, pero que mellor teñamos dentro dos disponibles, pero, xa digo sempre, ca prudencia de non tomar decisións que despois poidan colaborar a fazer resultados contradictorios ou poidan comprometer a capacidade de actuación da Deputación no futuro. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Ten agora a palabra o voceiro do Grupo Popular, o señor Cubela. Moi ben, moi bons días a todos e a todas. Oxalá non tivéramos que estar celebrando este pleno desta forma, os motivos son evidentes e nos, dende oposición, entendemos e cremos que debe ser a presidenta quen emita eses principios, esas conviccións que aunan a toda a corporación provincial, polo que non imos a aumentar nin dicir e engadir nada máis do que xa dixo ela. Nos sumamos a todas as palabras da nosa presidenta, que hoxe é a nosa presidenta, a presidenta da Diputación, e creemos que todos os cidadáns e as institucións temos na nosa man frear esta pandemia. A sociedade civil e a administración debemos ser unha ponte máis na loita para conter esta pandemia sanitaria, social e económica do coronavirus, que é como entendemos que se debe pelexear nesta crise, dende a unidade institucional e cidadá. Ademais, demostrando na maioría de administracións públicas e institucións un comportamento exemplar de madurez democrática. Na celebración deste pleno, que é o primeiro telemático da historia da Diputación, vimos a brindar iso, unidade e respeto. E no día de hoxe, imos a exercer un principio de confianza entre cargos de responsabilidade. Os cargos de responsabilidade do Goberno Provincial e os cargos de responsabilidade que formamos a oposición. Queremos, pois, recoñecer como fixo a presidenta e todo o equipo de goberno o que nestos momentos crea oposición. O recoñecemento aos veciños de todos os concellos da provincia, o recoñecemento aos traballadores desta casa, que están facendo un esforzo importante para manter o traballo ordinario da Diputación de Pontevedra, a todos os autónomos e traballadores, a todas as empresas, a todo o persoal médico e sanitario que nestos momentos están ao frente de batalla, a todos eles nunca lles estaremos o suficientemente agradecidos. E para rematar, presidenta, compañeros da Diputación, dende o Grupo do Partido Popular, queremos deixar claro o noso compromiso como grupo e como partido na loita contra esta traxedia, o noso apoio e o noso respeto hacia todas as víctimas, as preto de 22.000 víctimas que se contabilizaban ata o día de onte. Moitas gracias. Gracias, señor Cubela, de corazón. Gracias no meu nome como presidenta. Eu creo que esta intervención que vostede fixo no nome do Grupo Popular, que vai quedar recollida na acta, cando algún día alguén se poña a estudiar, se alguén o fai, que seguro que sí, porque hai xente para todo, se poña a estudiar que pasou durante este período nesta administración provincial, esta intervención, sen dúbida, será un exemplo do que hai que facer, e a min non me costa nada, senón todo o contrario, facer un recoñecemento ao comportamento dende o día que se declarou estado de alarma e hoxe mesmo esta intervención. De verdade que eu quero que isto sirva como un exemplo de como hai que facer as cousas. Seguro que non compartimos todo, e iso incluso é bo, porque temos pensamentos diferentes, iso fai que as sociedades sexan mellores, pero o que é certo é que, como decía tamén o vicepresidente, eu estou inmensamente agradecida, e isto o vou a recoñecer tamén sempre. Agora lle fa paso xa por último
a palabra o señor Fon para que faga unha breve intervención e pasamos a ese minuto de silencio en recoñecemento ás víctimas. Bueno, gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos, a las compañeras y compañeros de Diputación. Lamentar, evidentemente, el que no podamos estar juntos. Y la verdad es que muy breve, porque desde nuestro grupo provincial, después de lo manifestado por la presidenta, poco queda más que estar de acuerdo y más que ratificar todo lo que ella ha dicho en nombre del Gobierno. Lo que sí queremos trasladar en nombre de nuestros 13 diputados es ese inmenso dolor al que se ha hecho mención por los que han fallecido, por los que todavía están enfermos, y el sincero reconocimiento a toda la sociedad, a la sociedad civil y a los servidores públicos que hacen posible en el día a día el que podamos vivir y comer. Vivir y comer. Porque ciertamente los que están trabajando en los servicios esenciales están permitiendo el que esto se pueda dar. La verdad es que desde el primer momento, desde el Gobierno de la Diputación, hicimos un esfuerzo tremendo en abordar esta situación. Difícilmente era imaginable el 28 de febrero, cuando celebramos el último pleno, el que hoy, 24 de abril, estuviéramos en esta situación. Hacía mención la presidenta a esas 180 medidas que se han adoptado, que son medidas del Gobierno, pero que son medidas de todos. Yo me ha emocionado, debo de reconocerlo, la intervención del señor Cubera, porque precisamente en la relación en los tres grupos, que es la lógica entre Gobierno y oposición, pues siempre hay sus más y sus menos, y como decía la presidenta, esta es bueno la discrepancia. Pero debo de hacer aquí un reconocimiento público a que desde el primer día, en esa parte que me tocó de contacto más personal y directa con el señor Cubera, siempre ha habido esa predisposición a acordar las cosas, a participar en el comité, y por lo tanto ya digo que lo realizado es un trabajo de todos. Nuestro reconocimiento a toda la sociedad y muy especialmente a los servidores públicos. Se empieza siempre por los sanitarios y se continúa por todos los trabajadores del sector público, pero creo que es el momento en el que las administraciones, los servidores públicos, están dando lo mejor de sí mismos. Y en ese sentido, lógico, es una especial referencia a las trabajadoras y a los trabajadores de esta Diputación, que han respondido de forma muy favorable, que están realizando un trabajo ciertamente inmenso y que todas esas resoluciones que hemos adoptado y ese trabajo que va orientado a la mejora de los concellos y a la mejora de la calidad de vida de todas las pontevedresas y pontevedreses no hubiera sido posible sin ese trabajo presencial y sin ese teletrabajo. Nuestro agradecimiento, el deseo de que nos podamos ver pronto y finalmente decir y constatar, para que también quede en acta ese orgullo de formar parte, por la parte de los 13 diputados del Grupo Socialista, de formar parte de esta Diputación Provincial, que en una situación tan excepcional está a la altura de lo que realmente requiere esta materia. Gracias. Guardamos un minuto de silencio. Muchas gracias a todas y a todos. Ben, pois, continuamos agora sí coa orden do día.
No primeiro punto da orden do día está a toma de posesión de Ana María Mejías, que sustituye a doña Isaura Abelairas. Vou a dar a palabra ao secretario para que proceda a dar fe da credencial e da presentación das declaracións de bens, causas de incompatibilidade e liquidación de impostos da renta. Así que, señor secretario, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Recibiuse da Xunta Electoral Central a credencial de deputada provincial a favor de dona María Mejía Sacaluga, e toda vez que presentou na Secretaría Xeral a declaracións de bens patrimoniais, declaración de causas de posibles incompatibilidades, así como a liquidación de impostos sobre a renda, non hai, pois, obstáculo legal para a súa toma de posesión. Moitas gracias, señor secretario. Procedemos entón a que a nova diputada provincial, que forma parte do Grupo Socialista, doña Ana María Mejías, prometa o cargo. Prometo, con la miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas gracias, Ana María Mejías. Este é unha forma un tanto especial de tomar posesión dun cargo, pero bueno, tamén vai a quedar na memoria da deputación, seguramente a primeira deputada que toma posesión dun cargo de forma telemática. Ana María Mejías é unha muller que ten un currículum moi potente como profesora na Universidade de Vigo, enxeñeira, unha muller que non teño ninguna dúbida que vai a prestar un servicio relevante nesta administración provincial. Hoxe non podemos darlle un abrazo, darlle unha benvida como é habitual por parte de toda a corporación provincial, pero o faremos no primeiro pleno provincial presencial que haxa, donde ademais pois lle poderemos facer a imposición da insignia, como facemos habitualmente. Inda que cando cesou a señora Belairas lle fixemos un recoñecemento a todos os grupos políticos, e tamén quero mandarlle de volta un abrazo tamén a Isaura Belairas e darlle unha benvida moi agarimosa a dona Ana María Mejías. Que saiba vostede que aquí se traballa moito, así que vaya collendo forzas no confinamento, e non se preocupe que a partir do luns vai a vostede a empezar a recibir traballo para xa ir poñéndose a elo, porque é o que temos que facer os servidores públicos, traballar para servir a cidadanía. Un abrazo moi grande, e celebraremos de outra forma máis cercana, próxima e agarimosa esta toma de posesión. Así que xa agora, doña Ana María Mejías forma parte deste pleno provincial. Si quere decir algo, lle dou un minuto, porque que menos que permitir que poida decir algo, non? Moitas grazas, señora presidenta. Bueno, en primeiro lugar, é para mí unha honra, de verdad, formar parte desta corporación. O proxecto é verdadeiramente ilusionante. Penso que ademais, esta situación tan dramática de crise sanitaria, económica, social, tamén ten que darnos pois ideas e esperanzas para poder traballar sin dúbida con máis ganas e con mellores ideas para ser máis fortes como sociedade, como comunidade, e poder pronto estar aínda moito mellor que antes de toda esta crise. Desde a miña parte, nada máis que decir que estou á disposición e con ánimo de servir fielmente a esta diputación en todo o que poida contribuir precisamente para lograr eso o antes posible. Moitas grazas. Moitas gracias.
Pois ben, vamos á parte resolutiva, no punto 2 da orden do día, delegación de competencias do Concello de Fornelos de Monte na Deputación de Pontevedra Oral para desenvolver as facultades da xestión, inspección, liquidación e recadación de diversos ingresos de dereito público. Algúnha observación? Entendo que non. Entendo que votamos por unanimidade este punto. Queda votado, polo tanto, por unanimidade. No punto 3, delegación de competencias do Concello de Cambados para desenvolver as facultades de xestión, inspección, liquidación e recadación voluntaria e executiva dos ingresos de dereito público derivados da xestión do contrato suscrito para a xestión indirecta do Servicio de Tratamento de Residuos Industriais na Plataforma Logística Inversa do Polígono Industrial de Cambados. Algúnha observación? Entendo que a votamos por unanimidade. Queda votada por unanimidade. No punto 4, modificación da ordenanza fiscal xeral do órgano de xestión tributaria e recadación de recursos locais oral da Deputación de Pontevedra. Para explicar o contido, ten a palabra o deputado señor Fon por un tempo breve. Ten 5 minutos, pero eu xa lle digo breve para que non se me alongue. Gracias, presidenta. Esta medida de flexibilización del pago de las obligaciones tributarias surge con el objetivo de seguir a paliar los efectos económicos de la crisis sanitaria derivada del COVID-19 y de facilitar a la ciudadanía y a las pymes el fraccionamiento del pago de sus tributos en un servicio prácticamente a la carta. Esta medida se une a las tomadas anteriormente, como el Fondo Extraordinario de Liquidez de Oral, dotados con 21 millones de euros en anticipos a los concellos. En este caso, se trata en definitiva de un plan específico personalizado que posibilita el abono fraccionado en varios meses de las cuotas del IBI, del IAE y también del IVTM, una vez que el vecino o la vecina domicilia los abonos. Aquí se establece un plan especial de pagos personalizados COVID-2019, modificando el artículo, adaptando el artículo 80 de cobro en periodo de pago voluntario. La legitimación para solicitarlo lo podrán solicitar esta forma de pago las personas obligadas en el tributo, en los tributos o sus representantes legales. El objeto del plan de este pago, de este plan de pagos personalizado, es que afectará a varios de los impuestos, como decía anteriormente, IBI, IAE o IVTM. Los requisitos para acogerse a este plan debe de ser la solicitud de acogerse a este plan personalizado antes del 15 de junio de 2020. La solicitud se puede realizar a través de la oficina virtual tributaria o a través de cualquiera de los sistemas reglamentados en la Ley 3092 de Procedimiento Administrativo Común. El pago se realizará hasta en 6 mensualidades y no existirá un mínimo de importe en cada plazo. Por lo tanto, la acogida a este plan supondrá la incorporación adicional al plan de pagos establecidos en el artículo 80, apartado B, de la ordenanza fiscal, denominado como plan personalizado de pago, salvo expresa renuncia de la persona interesada. La medida definida en esta disposición transitoria será de aplicación retroactiva a las solicitudes presentadas desde la fecha de publicación en el Boletín Oficial de la Provincia del acuerdo de la aprobación inicial de la modificación de esta ordenanza. En síntesis, se trata de un sistema que prácticamente es a la carta para facilitar a los vecinos y a las vecinas la adaptación a los pagos en esta situación tan dramática. ¿Alguna intervención? Señor Cubela, tenga palabra. Agora. Gracias. Ben, simplemente queremos dicir que imos, bueno, manifestar o noso voto favorable. Queremos que é unha boa medida para os concellos que teñen delegado en oral pois a recadación dos seus tributos e impostos e vai a facilitar pois enormemente aos veciños que poidan nestes momentos necesitar o fraccionamento destos pagos esta posibilidade.
O que sí quería manifestar, porque o estuvemos vendo, que se puderan facilitar, que os concellos puedan facer todas as bueno, modificacións nas ordenanzas, se houbera neste caso que facelas, polo plazo do 15 de xuño, non? Si nese momento, pois, bueno, debido á dificultade que estamos tendo nos concellos, pois para poder levar a xestión ordinaria de todos os asuntos, este, se ven, é moi importante que se teña en conta se suxira, pois, algún inconveniente por parte de algún concello. E imos a votar a favor desta proposta. O pasarei a oral esa cuestión que vostede nos plantexa, e se é posible ter en conta todas estas medidas, non dubide que o faremos. Apuntamos esa proposta e, se posible, xa lle digo que o faremos sin ninguna dúbida, e tamén, unha vez que consultemos, lle informaremos a vostede do que nos dicen desde oral, xa que unha proposta que fai vostede. Polo tanto, entendo que aprobamos por unanimidade este punto da orden do día, o punto 4. Pasamos ao punto 5, expediente de modificación de crédito número 2/2020. Tamén llevo a dar a palabra ao señor Fon para que faga unha breve intervención. Gracias de novo, presidenta. Traemos a la aprobación deste pleno el expediente de modificación del presupuesto, la 2/2020, que incorpora un crédito extraordinario y otros suplementos de crédito a diferentes partidas del presupuesto. El expediente se resume en la utilización de 668.808 euros del remanente líquido de tesorería y de 1.050.000 euros procedentes de bajas por anulación, que solo afectan al fondo de contingencia en su totalidad y a una pequeña partida de restos del contrato de 2019 en tecnología. El expediente de crédito extraordinario se eleva, supone escasamente, 225.000 euros destinados al abono de intereses bancarios con previsión de 9 meses. Ante el escenario de gran crisis que estamos repitiendo, en la que estamos actuando, una vez más lo que pretendemos es ayudar a los concellos y a la ciudadanía que más lo necesita, porque ellos serán los receptores del 85% del incremento de esta financiación de la Diputación. El suplemento de crédito se eleva a 1.493.000 euros que van destinados a incrementar demandas inaplazables ante la situación de pandemia en la que nos encontramos. Básicamente, resaltaré que es una financiación extraordinaria para fortalecer los servicios sociales de los concellos, que supone 1.270.000 euros. El resto de los suplementos, y esto queremos hacerlo constar expresamente, son para trabajos que no podían estar previstos y que se deben de hacer frente ante las nuevas necesidades demandadas por el estado de alarma, como es el incremento de los servicios de seguridad del Centro Príncipe Felipe ante este estado de alarma, la adquisición de productos farmacéuticos y de material sanitario de prevención para los trabajadores de esta institución y para otros colectivos, también para el material de transporte y refuerzo de los equipos informáticos y también de la función auditora de intervención, equipos informáticos que han sido necesarios adquirir para cumplir con el teletrabajo. Creemos que es importante destacar el que seguimos a tener 1,6 millones disponibles para nuevas modificaciones que demanden la evolución de este estado de alarma. Y también resaltar que mantenemos intacto, como no podía ser de otra manera, el 80% del superávit de esta Diputación, que no está disponible hasta que en todo caso se autorice por el Gobierno del Estado. Esta modificación de crédito número 2 entendemos que es una respuesta de todos, rápida y contundente al estado de alarma, que además es una modificación que cumple con los requisitos jurídicos como el informe de intervención y con los criterios de ayuda prioritaria a los concellos y a la salud y seguridad de la ciudadanía y también a los trabajadores de esta institución. Gracias. Señor Cubela. Muy ben, bueno, no punto que estamos a debater na aprobación desta modificación de crédito, que contou con noso apoio nunha xunta de portavoces, gustaríame dicir que igual non estamos de acordo en todo, como dicían vostedes antes,
pero dende logo entendemos que agora non hai outro escenario que a unidade na Diputación de Pontevedra. Ofrecemos dende que chegamos a nosa man tendida para traballar por unha provincia máis xusta. Quixemos pois tamén facer propostas positivas e construtivas durante o pasado ano 2019 e agora, por iso, ofrecemos un apoio absoluto á toma de decisións nesta casa. Consensuamos certas medidas como a aplicación da porcentaxe do superávit que o decreto do estado de alarma nos permitía empregar, porque son as persoas e non os intereses partidistas o importante nestos momentos. Dende o Grupo Provincial do PP demostramos nesta crisis que apoiamos o goberno provincial, como xustamente recoñeceu a súa presidenta naquela comisión e no día de hoxe. Queremos, ademais, que a Diputación e como administración máis próxima aos concellos e aos veciños da provincia ten moito que ofrecer nesta loita, por iso merecen o noso apoio e entendemos que deben ter presencia na solución dos problemas e aportar apoio aos pequenos e aos medianos concellos, que nestos momentos están ao límite dos seus esforzos para dar respostas que están xurdindo durante o estado de alarma e que se centran, como xa dixen, no apoio aos cidadáns. Non podemos esperar. As medidas contra a pandemia non poden rematar hoxe. O futuro, como sabemos, é incerto. Poden contar co Partido Popular para a unidade de acción. Agardamos máis medidas, non só esta modificación de crédito, pedimos tamén máis iniciativas e todos os medios ao alcance da Diputación. Neste sentido, como xa anunciáramos, imos a emitir un voto favorable. Moitas gracias. Gracias, señor Cubela, pola súa intervención. En este momento queremos informarlle, tanto o vicepresidente como eu como presidenta, que o próximo mércores, creo que é día 29, por xa non sabemos nin en que día vivimos, e imos a convocar a todos os alcaldes e alcaldesas de menos de 20.000 habitantes a unha reunión telemática para facer un análisis da situación en todos os concellos da provincia. Creemos dende o goberno que é fundamental ter o coñecemento de primeira man contado polas alcaldesas e alcaldes e tamén para poder ir analizando que é o que temos que facer de cara ao futuro, porque certamente, señor Cubela, somos moi conscientes de que unha vez que acabe a alerta sanitaria, hoxe, o primeiro é a saúde, non hai ninguna dúbida, logo de que pase isto, pois haberá que tomar decisións. Eu espero de corazón, quero ser optimista, que Europa vai a respostar as demandas do conxunto dos países que forman parte da Unión Europea. Eu espero e confío en que o goberno de Estado tamén tome medidas atendendo as súas competencias que permitan facer frente ás circunstancias de o post-Covid. Eu espero tamén e confío en que a Xunta de Galicia tamén fará o mesmo atendendo as súas competencias e que nos, a da Administración Provincial, tamén terá que tomar decisións que tamén eu xa lle anuncio que intentaremos que vostedes teñan capacidade de participar tamén no diseño. Pero creemos que o primeiro que temos que facer é escoitar tamén os alcaldes e alcaldesas. En primeiro lugar, porque estamos tendo moitas reunións telemáticas con diferentes sectores de actividade da provincia de Pontevedra que nos plantexan as súas demandas, que tamén ya están plantexando alcaldes e alcaldesas, e creemos que temos que ter esa aposta en común, non? En principio de análisis, para que eso nos permita logo estar acertados e acertadas na toma de decisión. Posteriormente, primeiro faremos cosa concellos de menos de 20.000 habitantes, que son os que máis dificultades teñen, non hai dúbida, pero logo teremos tamén unha reunión cos alcaldes e alcaldesas dos concellos entre 20 e 50.000 habitantes que teñen outra situación, que teñen outra capacidade tamén
de acción e, polo tanto, ter ese contacto, non, co alcaldes e alcaldes. Así que hoxe mesmo sairá esa carta de convocatoria para ter este mércores, día 29, esa reunión. E realmente o que vostede decía, o que decía o vicepresidente, o que decía o señor Fon, de que temos que intentar aunar esforzos e traballar neste período tan complicado, xuntas e xuntos, cada un atendendo as súas competencias, pero intentando superar as lexítimas posicións propias, que son lexítimas, e ninguén pode cuestionar que son lexítimas, faltaría máis, pero que este é unha situación excepcional e tamén deberemos facer cousas excepcionais e decirlle a xente que os seus políticos e políticas tamén somos excepcionais. Así que, tomando tamén a súa, o seu plantexamento, imos convocar esa reunión. Escoitarnos vai a ser moi importante para poder definir, non? Así que, de novo, gracias e tamén neste punto entendo que apoyamos por unanimidade esta modificación de crédito 2/2020. Pasamos agora ao punto 6, prórroga do prazo de execución e xustificación do plan de remodelación e mellora de seguridade dos viarios municipais, o denominado plan de Porrense. Tamén vou a darlle a palabra para que moi brevemente o señor Fon poida explicarnos o contido desta prórroga. Gracias de novo, presidenta. A raíz de la crisis sanitaria provocada por el COVID-19, considerado por la Organización Mundial de la Salud como una pandemia y emergencia sanitaria a nivel global, se aprobó el decreto de estado de alarma. Posteriormente se emitieron Real Decreto sobre Protección de la Salud Pública y se prorrogó el estado de alarma. La declaración de este estado de alarma ha producido, en síntesis, la paralización de gran parte de las actividades económicas y productivas, excepto aquellas que son consideradas como esenciales. En consecuencia, la ejecución de las inversiones acogidas dentro del plan de Porrense se ha visto afectada, de forma que quedaron dentro del ámbito de las actividades suspendidas en las citadas normas. De acuerdo con la disposición adicional tercera del Real Decreto 463/2020, por el que se declara ese estado de alarma, quedan suspendidos los términos y se interrumpen los plazos para la tramitación de procedimientos de las entidades del sector público. El cómputo de estos plazos se reanudará en el momento en que pierda vigencia dicho Real Decreto o se prorrogue el mismo. Con fecha 17 de marzo, la jefa del Servicio de Cooperación emite informe jurídico administrativo relativo a la prórroga del plazo de ejecución y justificación del plan de remodelación y mellora de la seguridad de los viarios municipales, plan de Porrense. En dicho informe se recogen las circunstancias acaecidas en la ejecución de dicho plan y que por causas totalmente ajenas a la debida diligencia de los concellos beneficiarios y de la Diputación pueden suponer que esas inversiones acogidas al plan no pudiesen estar ejecutados y justificados en los plazos previstos en sus bases reguladoras. Por lo tanto, se exponen en los fundamentos jurídicos que estos antecedentes aconsejan una prórroga de los plazos, tanto de ejecución como de justificación. Estos plazos eran 30 de junio del 2020 y 31 de octubre del 2020. Y respectivamente, lo que se propone es llevarlos hasta 31 de mayo de 2021 y 30 de septiembre de 2021, respectivamente. A la vista de estos antecedentes y fundamentos expuestos y de la documentación que consta en el expediente que fue sometido a la comisión informativa correspondiente, sometemos en concreto a la aprobación de este pleno la siguiente propuesta de acuerdo. 1. Prorrogar de oficio hasta 31 de mayo de 2021 el plazo de ejecución de las inversiones previstas en el plan de Porrense y teniendo en cuenta el periodo de suspensión de los plazos establecidos, los plazos administrativos establecidos en el Real Decreto 463/20 que mencioné. Y segundo, prorrogar de oficio el plazo de justificación de esas inversiones previstas en el plan de Porrense, de forma que deberán estar justificados en el plazo de 4 meses
desde su finalización y, en todo caso, será la fecha límite el 30 de septiembre de 2021, teniendo en cuenta la supresión, la suspensión a la que ya me referí de los plazos administrativos. Gracias. Señor Cubela. Ben, nos imos a votar a favor deste acordo. Como saben, o Grupo Provincial, pues, no pasado mandato, foi crítico coa xestión en algúns aspectos deste plan, pero nestes momentos non cabe outra decisión que ampliar o plazo e prorrogar a posibilidade de xustificación dos concellos beneficiarios. Imos a votar a favor desta proposta. Moi ben, pois, unha vez expresado polo parte do señor Cubela o voto favorable, queda aprobado por unanimidade o punto 6. No punto 7 e no punto 8 son dous cambios de titularidade. No 7 son do Concello de Rosal, dun treito antigo, da Estrada Provincial Tabagón o Rosal Portecelo, e no punto 8 o cambio de titularidade en relación ao Concello de Silleda, da Estrada Provincial que vai de Silleda a Ponte. Se non hai ninguna observación ou intervención, pois o sometemos á votación. Non vexo o señor Cubela. Ah, sí. Sí, señor Cubela. Sí, pois me di o señor Cubela con cabeza que van... Que íamos a votar a favor. Gracias, señor Cubela. Votamos, por lo tanto, quedan aprobados tamén por unanimidade os puntos 7 e 9. No punto 9, asuntos fora da orden do día, non hai. Pasamos, por lo tanto, a parte de información e control. No punto 10, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de febrero de 2020. Se non hai ninguna intervención, queda dada conta. No punto 11, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de marzo de 2020. Se non hai intervencións, queda enterado o pleno. No punto 12, dar conta de resolucións presidenciais aprobando gastos de emerxencia tramitada no servicio de contratación. Se non hai intervencións, tamén queda enterado o pleno. No punto 13, dar conta das resolucións presidenciais. Se non hai intervencións, tamén queda enterado o pleno. E, por último, rogos e preguntas. Lle pido que, se van a facer, me levanten o dedo para que poida eu ver quen o fai. Señor Cubela. Simplemente, non imos a facer rogos e preguntas. Creemos que hoxe non é o pleno e, polo tanto, por parte do Grupo do Partido Popular, demostrar unha vez máis que no día de hoxe, neste mes, nesta etapa, o que debemos pensar é no sufrimento das familias das vítimas, nos enfermos, en toda a xente que está con nós, e nós temos que estar con esa xente. Moitas gracias. Moitas gracias a todas e a todos. De novo, gracias, señor Cubela, de verdade, o digo de corazón, creo. Cando non estemos de acordo, me vai a costar debatir con vostede, o teremos que facer, porque eso tamén significará que voltamos á normalidade e é preciso, non? Nos temos que gobernar e vostedes teñen a obriga de exercer o control e de ser a alternativa ao goberno, pero eu creo que un día que quedará nos anais desta administración con traballo conxunto e con de actuar. Seguro que a xente hoxe se sinte orgullosa de todas e de todos nós, a lo menos que aplaudirán que funcionemos así. Así que moitas gracias a todas e a todos. Lles vamos a remitir este documento para que todas as deputadas e deputados teñan toda a información do que se fixo por escrito. E o mércores, o vicepresidente máis eu, pois teremos esa reunión cos alcaldes e as alcaldesas de os concellos de menos de 20.000 habitantes. Moitas gracias, bo día, e espero que todas vostedes sigan ben, e tamén as súas familias e a amizades, que é o máis importante que temos. Gracias, e se levanta a sesión.